que as boas amizades son malas de perder, As boas amizades pérdense desde a maldade, desde a irresponsabilidade absoluta. Porque as persoas con presenza e que son entregadas e comprometidas de a pouco non marchan a correr. Están aí. Eu lembro, hai uns anos atrás que estiven bastante mal, e lembro especialmente unha amiga, moi boa amiga, e eu non tiña gana de vela, nin de vela, nin de ver a ninguén, nin de falar, nin de... pois lembro cousas, pois dicirlle, mira, non estou de ánimo e tal. E lembro, por exemplo, traerme comida á casa. Fixen tal cousa, vouche levar unha pota de callos, que fixen os callos. Por iso que as boas amizades son malas de perder. Porque aínda cando ti non estás ben, e non das, non tes, precisamente porque é unha boa amizade, sigue aí sosténdote. A cambio de nada. Ata que esteas mellor, sí, e volvas a ser esa persoa que aporta. Eu creo que unha boa amizade pérdese desde a irresponsabilidade absoluta, desde o egoísmo, ese individualismo insán. E iso non é priorizarte por ningún lado. Perder unha boa amizade é de ser moi parva, moi irresponsable, sobre todo contigo. Que a persoa seguro tamén, seguro que a lastimas, e todo o que ti queiras. Pero é de ser moi irresponsable contigo tamén, sabes? Non está o mundo para perder amizades así. E son malas de perder. As boas persoas, bons vínculos, son moi malos de perder. Esa cousa así moi de canción romántica, de estar, parece que están xogando a perderte, e que hai xente que xoga todas as súas fichas a perderte. Que imos facer a unha persoa que non sabe valorar a bondade, a xenerosidade, os coidados, que imos facer? Poñela fora da nosa vida.